e a cultura mariñeira da vila imprimen un carácter especial a esta celebración que, aínda que continúa a ser relixiosa, foi adquirindo nos últimos anos connotacións máis ligadas á arte e mesmo á experimentación con novas técnicas e materiais. Nas tres vilas son datas importantes que se viven con moita emoción despois de intensas xornadas de traballo desde hai semanas. En realidade meses, porque a recolección de algúns materiais comeza moito antes da primavera. Participan familias enteiras, é un traballo comunitario e interxeracional, unha tradición que se remonta a moitos séculos atrás e na que as mulleres teñen un papel fundamental tanto no simbólico como no manual. Hoxe falamos das alfombras de flores, unha tradición ancestral transmitida por mulleres. Ás veces a historia que ven nos libros non é a historia real, é a historia seleccionada por un autor. A teoría dos puntos cegos, iso que nos libros non se nos conta. A historia ten que completarse, necesita contarse enteira. Benvidas e benvidos a Aquí faltan páxinas, un podcast da Deputación de Pontevedra onde coñecerás historias de mulleres galegas extraordinarias que non sempre saen nos libros. Estamos no Corpus de Pontareas, baixo unha choiva de pétalos de flores que a xente tira desde os balcóns o paso do Santo Cristo. A procesión camiña sobre fermosas alfombras de flores que a veciñanza montou durante a noite, tras semanas de traballo, recollendo e desfollando nos portais e nos baixos das casas. Un pouco máis ao norte, en Redondela, celebran a festa da coca. A coca é un dragón que, segundo conta a lenda, capturaba as doncelas ata que foi vencido polos mariñeiros da vila. Así que aquí, en Redondela, ademais das alfombras de flores e da procesión, os mozos bailan a danza das espadas, supostamente arredor do animal derrotado, mentres as penlas, subidas nas burras, é dicir, nenas pequeniñas a hombros de mulleres adultas, dan voltas celebrando a liberación das doncelas das fauces do dragón. Atravesamos a ría e escoitamos o balbordo nas rúas de Bueu, onde as alfombras de flores tamén se converten nunha festa de colaboración entre a veciñanza. Aquí o mar está moi presente na tradición das alfombras. As cunchas moídas que se usan para confeccionalas e a cultura mariñeira da vila imprimen un carácter especial a esta celebración que, aínda que continúa a ser relixiosa, foi adquirindo nos últimos anos connotacións máis ligadas á arte e mesmo á experimentación con novas técnicas e materiais. Nas tres vilas son datas importantes que se viven con moita emoción despois de intensas xornadas de traballo desde hai semanas. En realidade meses, porque a recolección de algúns materiais comeza moito antes da primavera. Participan familias enteiras, é un traballo comunitario e interxeracional, unha tradición que se remonta a moitos séculos atrás e na que as mulleres teñen un papel fundamental tanto no simbólico como no manual. Hoxe falamos das alfombras de flores, unha tradición ancestral transmitida por mulleres. Ás veces a historia que ven nos libros non é a historia real, é a historia seleccionada por un autor. A teoría dos puntos cegos, iso que nos libros non se nos conta. A historia ten que completarse, necesita contarse enteira. Benvidas e benvidos a Aquí faltan páxinas, un podcast da Deputación de Pontevedra onde coñecerás historias de mulleres galegas extraordinarias que non sempre saen nos libros. Estamos no Corpus de Pontareas, baixo unha choiva de pétalos de flores que a xente tira desde os balcóns o paso do Santo Cristo. A procesión camiña sobre fermosas alfombras de flores que a veciñanza montou durante a noite, tras semanas de traballo, recollendo e desfollando nos portais e nos baixos das casas. Un pouco máis ao norte, en Redondela, celebran a festa da coca.
A coca é un dragón que, segundo conta a lenda, capturaba as doncelas ata que foi vencido polos mariñeiros da vila. Así que aquí, en Redondela, ademais das alfombras de flores e da procesión, os mozos bailan a danza das espadas, supostamente arredor do animal derrotado, mentres as penlas, subidas nas burras, é dicir, nenas pequeniñas a hombros de mulleres adultas, dan voltas celebrando a liberación das doncelas das fauces do dragón. Atravesamos a ría e... Ola, boa tarde, benvidas, benvidos, grazas por acompañarnos. Non vou ser eu a que inicie hoxe a festa, porque ese papel correspóndelle a unha persoa que é a culpable de que estemos hoxe aquí todas e todos presentando que o primeiro capítulo desta terceira colección, xa van 3, maravilla, grazas ao apoio da Deputación de Pontevedra, non me canso de dicilo. E este capítulo é idea de Sandra, entón por iso cedolle a palabra a Sandra para que nos presente a terceira colección. Moitísimas gracias. Moi boa tarde. Benvidos e benvidas a todos e a todas. Presidente, don Luís López, Nava Castro, compañeira diputada, moitísimas gracias por acompañarnos. Hoxe que, como ben decía Mariam, é un día moi especial. E para min, pois especialmente, porque estou na miña terra, no meu concello tan querido, Redondela. Pois sí, resulta máis emocionante se cabe. E hoxe tamén emocionante, pois, comenzar esta terceira edición do Aquí faltan páxinas, precisamente cun colectivo de mulleres, as alfombreiras. Esta, como decía, a terceira edición deste programa maravilloso Aquí faltan páxinas, unha iniciativa que neste mesmo ano foi candidata á última edición dos prestixiosos premios Ondas Globais de podcast. Pero por riba de todo, é un programa que nos permite poñer en valor o papel das mulleres, que desenvolveron e desenvolven moitísimas actuacións comunitarias nesta provincia, que viviron e que viven nesta maravillosa provincia de Pontevedra. Mulleres moitas veces esquecidas, invisibilizadas, pero sempre grandes, que son quen de cambiar o mundo desde o cotián, como é o caso das que hoxe protagonizan este faladoiro, as alfombreiras da provincia. Mulleres que transmitiron unha tradición ancestral, que fixeron que esta siga hoxe viva, herdando xeración tras xeración un coñecemento e un traballo interxeracional e comunitario que está recoñecido como unha manifestación representativa do patrimonio español. Agora, agardamos que a UNESCO inclúa tamén esta práctica na súa lista representativa do patrimonio cultural e material da humanidade. Con elas, coas alfombreiras que nos acompañan hoxe, e a quen lles agradezco que vayan compartir as súas experiencias, seguimos escribindo as páxinas que lle faltan aos libros de historia. Porque aínda quedan por contar centos de vidas de grandes mulleres, das que ninguén nos falou, ou das que, pois sí, nos falaron, pero sen darlle demasiada relevancia, a relevancia que realmente merecían. Por iso é para nós unha obriga impulsar programas como este, Aquí faltan páxinas, e reescribir así esa parte da historia que nos arrebataron. Falamos das alfombreiras, pero tamén das cantareiras de Gargamala, da modista Juana de la Cruz, Juaniña, das nais contra a droga, da primeira alcaldesa de Galicia, Concepción Pérez Iglesias, das mulleres do mundo do viño, da soprano Zarzuela Matilde Vázquez, da fotógrafa e xornalista Coroa González, da bióloga Marisol Soengas, da arquitecta Rita Fernández Queimadelos, da cineasta Cruz Risco ou mesmo das primeiras policías locais, Marina Ledo e Begoña Villar.
mulleres brillantes que, sin dúbida algunha, abriron camiño a outras moitas mulleres e contribuíron co seu bo facer a convertir esta provincia nun lugar mellor. Quero rematar reiterando, unha vez máis, o compromiso irrenunciable deste Goberno da Deputación de Pontevedra coa igualdade. Quero expresar o meu agradecemento especial á equipa do Servicio de Igualdade, a equipa do Servicio de Igualdade da Deputación de Pontevedra, con Lucía Muradas e Marta Caldas ao fronte. Profesionalidade, coidado, respeto e entrega. Grazas tamén a Marían Fernández, do Cable Inglés, que é tamén a responsable deste maravilloso programa. Os técnicos, como non, da Deputación de Pontevedra, que o fan posible. As nosas intérpretes tamén, moitas gracias. E a todos, a todas, cada unha de vos. Alfombristas, familias, axudantes, as nenas e nenos que nos fixeron hoxe esta estupenda alfombra floral como pequena mostra do gran traballo que fan. Hoxe compartimos este faladoiro con unha representación destas alfombristas. María Carrera, alfombreira de Ponteareas, Susana Ricón e Maica Cabaleiro, alfombreiras aquí de Redondela, Loli do Campo, alfombreira de Bueu, Tere Pereira, alfombreira de Gondomar. Moitísimas gracias. Ao longo destes anos temos demostrado que a igualdade é unha das nosas grandes prioridades. E tamén que sumar vontades, sen crispación, dialogando, é o único xeito de conseguir avanzar cara a un mundo máis xusto. Para min, presidente, foi unha honra traballar e dar pasos cara adiante neste ámbito. Estou segura de que o que sementamos nestes anos servirá para construir unha sociedade mellor, unha provincia mellor. E non sería posible sen os meus compañeiros e compañeiras, sen este goberno. Compañeiras como Nava Castro, deputada alcaldesa de Ponteareas, que hoxe nos acompañan, moitas gracias. E sen un presidente que escoita, que entende e que atende, que quere a esta provincia, que sinte a súa xente e que o dá todo por ela. Grazas sempre, presidente. E agora imos escoitar as protagonistas de hoxe. Moitísimas gracias por acompañarnos, de verdade. Creo que era na última. Ben, pois arrancamos, é unha maravilla poder lanzar e comezar esta terceira colección de Aquí faltan páxinas neste Pazo de Petán, cheo de xente, e quero darlle as grazas de novo a Sandra, porque como vos avanzaba antes, ela foi a que ideou este capítulo. E eu, descoñecedora, moi descoñecedora da tradición das alfombras florais, que as coñezo como visitante de Ponteareas ou aquí en Redondela, tamén en Bueu, porque logo xa falaremos, fixeron unha pequena colaboración na primeira colección do podcast, pero nunca fixen alfombra e non era consciente de todo o que hai detrás. Por iso, grazas, Sandra, porque me descubriches un universo maravilloso. Bueno, con estas mulleres vamos descubrir hoxe moito máis. Quero darlle as grazas non solamente a Maruja, Susana, Maica, Loli e Tere, senón creo que tamén temos polo público e algunhas outras que non puideron vir. Temos aquí a Mari, veredes cando escoitede o podcast, que, por certo, está xa colgado, podes escoitalo a través das plataformas habituais, Spotify, iVoox, ou accedendo a través da web da Deputación de Pontevedra. Nesas libretiñas que tedes nos asentos, hai un código, un QR, ao final, a través del accededes a todos os capítulos. E cando escoitedes o podcast deste capítulo, ides vos rir moito con Mari.
que lle chaman marido comediante. E eu digo, por que será? Temos tamén a Marga Vázquez Perelló, que tamén nos contou de aquí de Redondela cousas moi divertidas e moi interesantes. Falamos tamén ali con Josefa, que non sei se xa chegaría ou non, tiña idea de vir. Josefa, aí está, non te vía. E con unha profe máis noviña, Patricia, que sí que non está, pero que representa ese relevo que é tan necesario. Entón, bueno, pois grazas a todas, grazas de novo á Deputación por apoiar este proxecto, por respaldalo hoxe aquí con presenzas importantes, grazas a estas nenas e nenos que nos fixeron esta alfombra, que nos vai dar moito que falar, cando falemos de que hai que ir a recoller os materiais, e como me dicía Mari, non ven Papá Noel e os trae pola chimenea, di ela. E grazas tamén, como sempre, ás nosas asistentes de lingua de signos. Pero, sobre todo, grazas ás mulleres, miles de mulleres, que souberon transmitir esta tradición de xeración en xeración. Porque imos hoxe saber que, bueno, que a veces non lle damos importancia, son cousas que van de nais a fillas, a netas, son cousas que, bueno, que se fan, que se ven facer desde pequeniñas, nos barrios, nas rúas, nas aldeas, nas vilas, pero isto é unha tradición milenaria. Para este podcast falei tamén, e desde aquí quero mandarlle un agradecemento especial a Ana Filgueiras, que é unha antropóloga a quen a Federación de Alfombristas de Galicia encargou a elaboración de un profundo e riguroso informe. Esa investigación serviu, pois, ni máis ni menos que para que as alfombras florais fosen declaradas primeiro parte do censo do patrimonio inmaterial cultural galego e, a continuación, pois, para que o Ministerio de Cultura do Goberno de España pudese presentar esa candidatura ante a UNESCO, non? Solicitando que sexa recoñecido como Patrimonio Cultural Inmaterial da Humanidade, que estamos á espera dese veredicto. Parece, di o mundo alfombreiro, que podemos ser optimistas e espero que en breve o poidamos celebrar. Sabedes que se trata dunha candidatura internacional que está impulsada conxuntamente por Bélxica, México, Italia, Malta e España e que será avaliada neste 2025, así que esperemos que en breve podamos celebralo. En Galicia, para que vos fagades unha idea da dimensión desta tradición, hai máis de 150 vilas onde se fan alfombras, bueno, que se teñen rexistradas, non? E podemos estar orgullosas porque aquí, na nosa provincia de Pontevedra, temos algunhas das mellores representacións. E falamos, por suposto, de Pontareas, de Redondela, de Bueu, de Gondomar, pero falamos tamén de Baiona, da Guarda, de Moaña, de Cangas da Estrada, de Catoira e de moitísimos outros lugares onde hai manifestacións que son máis espontáneas, pero igualmente solemnes e que se transmiten desde hai séculos, non? E iso por qué? Pois, vou non repetir, hoxe moitas veces, grazas a esa transmisión destas mulleres que aglutinan a súa comunidade alrededor deste traballo que é interxeracional, no que participa toda a vila, toda a aldea, todo o barrio, toda a rúa, toda a parroquia, e comunitario, non? E colectivo, que é o máis bonito, porque creo que comentaba con Maruja, acórdame de comentalo, tamén comentaba con Marga, hoxe en día e coas vidas que vivimos xa quedan poucas tradicións que consigan xuntar así a xente alrededor de un ben común, non? De un obxectivo común. Xa sen estenderme máis, vamos a pasar a sabelo todo sobre as alfombras de flores, que aquí parece que non, pero isto, pois eso, vou dicir outra vez máis porque me encanta. Non ven Papá Noel e trae as cousas. Entón, eu quería comezar polo feito mesmo da transmisión, non? Porque me contedes que cada unha de vos, podemos facer así o percorrido tal como estades sentadas, se vos parece, quen vos transmitiu a tradición, como aprendestes, e que recordades pois deses primeiros anos ou deses primeiros momentos de sumarvos a esta tradición. Maruja. Bueno, a mí foron meus pais. Dous. Foron alfombreiros toda a vida. Miña nai empezou a traballar de pequeniña ali en Pontareas. Xa os señores que estaban ali
traballaban nas alfombras, eran alfombreiros, xa os pais deses señores eran alfombreiros, o sea que isto é moi antigo. E eu comecei con eles, claro, con 3 aniños máis ou menos, xa me meteron na hallada, como se Como dice. che dicía a tua nai? Xa non me lembro moito. Lembro-me eu, ela decía que a que fose unha flor. Ah, sí, Non? había que peñala, Que si sí. pasaba calquera cousa e non se podía No, facer alfombra. díxome, o día que eu morra, si non se pode facer por cualquier motivo, pues, como pasou no ano 20, non? Non se podía poñer, que ela quería que fixéramos algo diante da porta. Acaba de ensinarme, Maruja, unha foto do ano 20, foi, Sí. non? Que bueno, que se saltaron... Aquí vamos a ver que Saltamos se os saltan moitas protocolos. cousas, todo con tal de facer alfombras. E ten aquí unha foto que para ser o ano 20 é unha demostración ben bonita. Despois podemos colocalas por ali Sí, para quen as queira ver. mírala. Pero é verdade que, bueno, pois enramaron, non? Como se dicía antigamente, enramaron a rúa con isto é fioncho, que é o tradicional. Polo menos pois fixeron o perfil da alfombra o 2020 e unhas florciñas e pasou a procesión. E levou a chuvia de flores. E levou a chuvia de flores que vades a escoitar a Maruja no podcast contala, que tamén é moi divertido. Susana, no teu caso, como foi esa transmisión? No meu caso é bastante peculiar porque eu sou a primeira generación de alfombristas en mi familia, pero o meu pai era moi choqueiro e sempre me contaba de todas as tradicións aquí de Redondela e empecé contactando con a xente da miña calle, mudeime aquí ao centro de Redondela, xusto onde se fixo o que entendo que é a primeira alfombra de Redondela, Isidro Quemaliños, e contactei con as fillas das nais que fixeran a alfombra, volvemos a reunir toda a xente de novo, porque pola vida, pois un íbanse, outros foron. En esa época acaban de volver todos os antigos, volveron á calle, foi unha boa idea, empezamos de aí, xa fai, bueno, eu son novata, só levo 20 anos. Só 20 anos. Entón, pero as miñas compañeiras xa levan muitísimo máis, e as nais das miñas. Botadelle os que leva Maruja, que non nos dixo. 78. Claro. Casi nada. E así foi. Entón, desde entonces, levamos a alfombra todos os anos. O sea, que te incorporaches de tarde, pero unha vez que lle colliche de gusto, sí. aí estamos. É un gusanillo que se colla así. Xa din elas. Maica, e no teu caso, contanos. No meu caso foi máis que... O primeiro contacto foi visual, porque era vir ao Corpus de Redondela, porque eu son de cesantes dunha parroquia, entonces era vir a Redondela a mirar as alfombras. Pero ali o contacto máis directo foi cando se facía a alfombra para o patrón, que era San Pedro de Cesantes. Entón ali empezamos. Despois eu, cando os meus pequenos empezaron a querer vir a facer as alfombras, aí empezou donde empecé eu, a axudar. Despois empecé nun grupo, e despois xa fai 10 anos que fixemos o grupo das cesantinas, porque é da parroquia de Cesantes. Entón temos o noso propio grupo. Entón aí xa temos xente que sí, que elas contan de que cando na parroquia de Cesantes, pois antiguamente iban a Grelo a buscar as flores para arreglar a iglesia, para facerlle sempre unha ofrenda ao patrón. Ese é o recordo que teño. É moi bonito como aquí a rapazada tira das nais, porque tamén me contaba o mesmo Marga, que ela chegou de fora, non é de Redondela, chegou de Castela León, enseguida que chegou incorporouse, pero despois deixou, non? E retornou, non, un pouco co tema dos fillos e fillas, non? E, ao contrario, e vos tamén tirades dos peques para meterlles o gusanillo, como di Maruja. Sí. Loli, no teu caso, Bueu ten as súas peculiaridades. Somos un mundo. No meu caso, en particular, a casa onde eu vivía de nena estaba na banda do río e por diante pasaba a procesión e facíase alfombra.
era a casa da miña tía bisaboa, que ela xa facía alfombra, facía altar diante da casa, e, bueno, digamos que ela organizaba as alfombras naquela parte da banda do río, pero con 9 anos mudeime a outra rúa que onde non pasaban as alfombras. E entón comecei a facer alfombra coa miña avoa, que foi a que me meteu o gusanillo. Ela foi alfombrista das primeiras, eu ia a traballar na alfombra da miña avoa e cando acababa pasaba a alfombra da miña tía que estaba ao lado, que era máis perfeccionista e non deixaba tanto traballar os nenos, pero sempre estuvo ligado á familia. Volvín, pasados os anos, a retomar a confección de alfombras no sitio onde vivira de nena, por recuperar as alfombras naquela rúa que se estaba perdendo. E agora levo a miña familia, os meus nenos, a traballar por intentar transmitir, porque creo que eso é fundamental. En o vin, ali estaban todos, a orden. E Tere, en Gondomar. Yo empecé desde niña porque en Gondomar solo había un grupo para hacer alfombras allí en el centro del pueblo, entonces todos íbamos al mismo grupo. Y siendo niña ya me empecé a meter en el Corpus, toda la vida recuerdo trabajar en el Corpus, excepto un año que di a luz una semana antes. Y me daba una pena desde mi balcón ver cómo la gente trabajaba y yo no podía porque tenía un bebé recién nacido. Y sacando de ahí toda la vida trabajé. Y desde el 2006... que la gente dejaba de hacerla, que no la iba a hacer, en 15 días, 3 supervivientes de aquellos grupos, de aquella gente, nos tiramos vamos a intentarlo. Y ahí empezó de nuevo y cada año un poquito más, recuperando la alfombra de las escaleras de Gondomar, que no las tiene nadie en ninguna parte de España, y volviéndome loca por aquellas escaleras. No puedo pasar un año que no se haga la escalera. No se lo permito, ya desde el primer día, porque a nosotros nos pinta un hombre, y los hombres son los que diseñan y pintan y todo, pero siempre están, Tere, me rompes la cabeza, hay que dejar las escaleras, porque da mucho trabajo, porque no. Y yo, no, imposible, dejemos todo, menos las escaleras, es lo único, lo que podemos presumir, llevar por España adelante que tenemos. No nos puede ganar nadie, ni Puentareas tiene escalera. Yo siempre me meto con los de Puentareas, ni Puentareas, tenemos que presumir de lo nuestro, de lo que tenemos. Y aí dando el 100% del pueblo. Tere, contábame, bueno, Tere ten un deses traballos esclavos que é ter unha tenda e que ela, cando chega esa semana, que pide en casa, bueno, pues que a liberen de todo, porque que por lo menos deixádeme esta semana. Un mes antes pido 15 días, me llegan mis 15 días, por favor. Yo no estoy de 9:30 a 2. A partir de ahí, mi vida son las alfombras. Me llego a casa a la 1 de la mañana, 12 de la noche, todos los días, durante 15 días. No vuelvo a casa, no quiero saber nada. Abandono la plancha, no soy ni ama de casa ni tendera. Soy alfombrista y lo doy todo por mi pueblo. Hai quen teña estado facendo as alfombras casi en cadeira de rodas ou coa cadeira rota, non? Creo que sí. Sí, hai moita paixón aquí e moita entrega. Pero tamén hai moita cabecilla e moita organización e liderar equipos. E entón quero que me contedes, bueno, pois cada unha nos vosos grupos, como vos organizades para este día, comezando pola recolección de materiais. Como a mí, non? Tócache. A ver, o verde, que nos fai falta para facer a alfombra, temos a sorte de que non lo traio o ayuntamiento. Si non, estaríamos perdidos. Si non tes aquí para pedir a ocasión perfecta. Non fai falta, ele portase moi ben. Sí, eles traenos o verde que nos fai falta, todo. Despois o resto sí que nos temos que preocuparnos o perfil, para as flores, os coloridos, todo. Iso xa é cosa nosa. Facer o dibuixo, plantillas, todo. Cando comezades a recollelos? Porque claro, isto pensamos que igual se prepara todo uns días antes, pero... A ver, non. Na nosa rúa son 20 días.
20 días. na nosa rúa. Pero temos rúas de Ponteareas que están todo o ano, Recollendo cousiñas. recollendo semillas, porque agora a semilla ten un color, despois máis tarde ten outro, aquela flor agora dase, despois non, pero vai seca, o sea, levan todo o ano. E vos facedes solo flor, Sí, que é o mesmo caso de Susana, vos tamén solamente flor. flor, Solo flor. Sí, sí. e tamén imagino que similar, non? Aí Similar, solo que a lo largo de los años fue aumentando la necesidad, ¿no? Lo que te decía, las primeras alfombras fueron allá en el año 60. Tengo que mencionar aquí a Rosita, la sobrina de Manujita, la de Shepe, que es la madre de mi compañera y cojefa Nor. También a Tita, la del horno, que es la madre de Ángeles, y a Maruja, la de Fontela, que fueron las que organizaron la primera alfombra, pero con poquitas cosas. Era la espadana del río, la francesita de la vecina y 4 cosas más o menos que crearon esa alfombra que no había. La crearon como una ofrenda a la Virgen el día de la Coca, que coincide con Corpus. Entonces ahí iban eso fue aumentando al año siguiente más y más y más, entonces iban a buscarlo a Reboreda, que ahora parece que no, pero iban andando y con los botes esos de Colón os tambores de detergentes, sí. iban con esos botes a recoger más flores, más colores, entonces eso fue creciendo y todo iba a pie, iban a buscar. Pero después, finalmente, otra mujer del barrio, que era Marisé Fontela, tenía un 600, entonces ahí ya volaron. Allá llevaban a Muedo o allá a las Gándaras a buscar más hortensia, y ahí es cuando empezó a los diseños ya ser más elaborados y tal. Y hoy en día, pues en mis 20 años, pues, al principio íbamos a buscar todo el verde nosotros en coches particulares. Y la hortensia íbamos por ahí también adelante, buscábamos otras flores y tal, y poco a poco, pues, pero el concello siempre dio el clavel. Y nada, y si necesitamos algo especial lo vamos a buscar. El pampullo no se puede ir, no puedes mandar a nadie a buscarlo, tienes que ir a buscarlo, a los campos, a ver dónde hay. Este año tuvimos que ir allá a Muedo a buscar, porque había mucho, pero en esa época no había. Entonces tuvimos que ir allá a los campos y ibas cogiendo el pampullo, son las pompitas. Tamén colledes coquito vos. Coquito, vamos al monte, sí, vamos al monte a buscar coquito y eucalipto. Todo eso, los detalles, para todos los detalles especiales, pues lo tenemos que ir a buscar y cada año, pues con coches particulares y tal. Aparte de lo que nos da el concello, que también nos trae verde ahora. Y bueno, eso fue evolucionando, entonces parece mucho más fácil, pero como Parece, pero no lo es. Parece. Después hay que trabajarlo, ¿no? Sí. Pero bueno, y así es como hacemos nosotros. Maica, no voso caso, imagino que parecido. Sí, a ser aquí en Redondela, o Concello, pois danos iso, o verde, a margarita e o clavel. Despois nós vamos a buscar pois, os coquitos, vamos a buscar hortensia, vamos a buscar pampullo, despois, a base de desabastecemento de algunha flor, e de a mellor algún color, ou de flor que non che ven, ou a cantidad pois, que pides, pois entonces empezou a surgir a idea de empezar a teñir, pois, nós, por exemplo, o noso grupo facémola, de teñir a viruta. Utilizamos a viruta, pois, teñimos arroz, entonces empezás a utilizar xa outros elementos. A veces, pois, por carencia, ou por colores que, pois, un lila ou así que non hai, pois, entonces botas man. Entonces, sí. Claro, aí está, bueno, innovar por unha parte, pero tamén resolver por outra, non? Claro. Marga tamén me contaba, un ano quería facer unha virxe que tiña un manto azul, ese ano pois non tiña hortensia, o
suficiente e foi cando ela empezou a experimentar tinguindo sal, non? Non vale calquera tipo de sal, tampouco. Aquí hai moita cociña detrás, ten que ser un sal de escama grande, dese da salazón. E logo chegamos a Bueu. E Bueu, claro, é unha vila de mar e aquí temos, e de conserveiras, ademais, e entón aí temos a cuncha. E se a flor dá traballo, a cuncha vai nos contar Loli o traballiño que dá. Sí, é certo que, digamos que o noso material máis característico é a cuncha e todo material procedente do mar, cuncha de distintas especies, pero tamén é certo que antes nos facíamos as alfombras pois como elas basicamente con material vegetal, co fiuncho, a mimosa, que tamén utilizamos para o verde, co coquiño, pero utilizamos hortensia, utilizase moito, rosa, o pampullo, a carrasca, aquí está Mari, que é unha experta en carrasca, basicamente era ese tipo de materiais. Eu, a miña tradición como nena, cando traballaba na alfombra da miña abuela, facer os roliños de fiuncho para perfilar, colocar o pétalo, pero digamos que o apremio do traballo, no meu caso, cando estaba estudando, obligounos a buscar outro tipo de materiais na nosa alfombra, empezar a teñir area, sal, viruta, serrín, monda de laranxa triturada, que é un elemento que temos nos incorporado, cáscara de ovo triturada, o resto do café. Usase moito a Thermomix aquí. Moito, moito. A Thermomix é a reina. Porque este ano, para a miña alfombra, porque eu en Corpus prefiro utilizar material vegetal, triturei na Thermomix camelia seca ata facer polvo que queda casi laranxa, campaniñas moradas, secas e trituradas que parecían frutas do bosque nun yogur, todo tipo de cousas, porque hai que darlle a imaginación. E como comentabas, digamos que a nosa peculiaridade, o noso elemento diferencial é que nos utilizamos cunchas. A nos proporcionanos a cuncha unha empresa conserveira, é de Vigo, é cerqueira, a que fai Paipal, o que fai é darnos un big bag con cuncha, cando traballan a temporada en que traballan o croque, a ameixa, despois do mexilón collemos nun cocedeiro de mexilón, nos restaurantes da zona collese vieira, zamburiña, volandeira, ou navalla, ese tipo de cunchas. Pero unha vez que esa cuncha se recolle, aquí podeme corrixir elas, porque elas son as que traballan realmente coa cuncha, eu xa me chega o material que cae pola chimenea de Papá Noel, pero antes elas traballan, esa cuncha ven con resto de carne, e ven sucia, e hai que lavala, hai que blanqueala con lexía, hai que estendela, deixala secar, despois hai que triturala cunha máquina trituradora, e a partir de aí, dese triturado, vaise peneirando para separar distintas texturas dentro da cuncha, que pode ser máis grande ou pode chegar a ser polvo. E unha vez separada e clasificada nas distintos gruesos, según o tamiz que se utilice, é cando se tiñe en distintas cores, dependendo das necesidades para a alfombra. E despois ven a parte toda de almacenado, clasificado, elas nombran as caixas con nomes bastante peculiares, e tamén identificando cal é o grueso, que tipo de material, se é polvo, se é cuncha, pero hai moito, porque a cuncha pesa moito, e mover toda esa cuncha é un traballo que fan elas durante todo o ano, porque durante todo o ano, ao ser un material non perecedero, é un traballo que se pode facer ao longo do ano. Disculpa. Non, digo, nos tamén é certo que facemos alfombras non só no Corpus, sino durante todo o ano, entón hai un acopio continuo e un traballo continuo de material, elas traballan durante todo o ano, todas as tardes, no local da asociación. Dou fe porque estas mulleres fixeron unha alfombra pequena pero impresionante,
que é unha reproducción dun cadro de Maruja Mayo, que nos la fixeron para o capítulo de Maruja Mayo no que participou Loli, que é reincidente nesta colección, e convídovos a través da web a entrar nas fotografías dese faladoiro porque vale a pena ver o traballo que fixeron para esa alfombra. Grazas e parabéns unha vez máis, que son moi merecidos. E faltanos, Tere, en Gondomar. En Gondomar el Concello nos manda un operario con un camión y el ver del seto sí nos lo va a buscar él. Eso son cosas de ellos. Nos presenta allí y los primeros 5 días hacemos seto con lo que nos trae. Pero a los 5 días tenemos que preparar un equipo de mujeres, aunque nos acompañan un par de hombres, pues está Nardi, que me acompaña hoy, Celia, Irene, Carminia, no quiero dejar ninguna atrás, Carmen, Tere, un equipo de mujeres casi todas. Y llevamos 3 hombres y vamos pues al Funcho, a la Mimosa, con una motosierra, ya estamos metiendo a niños jovencitos, hijos, sobrinos. Ay, ¿sabe andar con la motosierra tu sobrino? Dile a ver si puede venir con nosotros. Metiendo a gente joven para que vaya cogiendo. Entonces este año llevamos un chico muy jovencito con una motosierra para cortar los árboles de las hortensias o la de la mimosa, que nosotros echábamos horas y horas. Ahora no, es más fácil. Llegamos con la motosierra, corta una rama bien grandota y después las mujeres vamos y cortamos y cargamos el camión. Entonces, esa parte la hacemos las mujeres. Pero ahora las flores también las hacemos las mujeres. Ese día, con varios coches, nos movemos las mujeres, aunque llevamos el coche del ayuntamiento, unas por un lado, otras por otro, y ya en las vísperas, que son 2 días antes. El viernes es cuando vamos a por la mimosa, o por la hortensia, y por las flores, viernes y sábado, que sale otro equipo. Pero nosotros, el trabajo nuestro, hace años nos traían todo, ahora no, ahora ya tenemos que ir nosotros a por muchas flores y por la mimosa. Excepto el seto, lo demás vamos nosotras. Bueno, e isto agora, como comentaban aquí Marujema e Susana, é máis fácil, ou parece máis fácil, porque hai certa axuda dos concellos, non? En calquera das vilas, pero antes, cando non existía esa axuda, había que ir buscar a flor a onde houvese. E cando digo onde houvese, aquí en Pontareas contáronme que iban hasta Catoira, ata Gondomar. Hasta Gondomar, los de Puentareas. Las vecinas nos tenían el rosal reservado y llegaba por la mañana a la tienda y me decía, Tere, ¿fuisteis a por las rosas esta noche? Digo, no. Me cago en la mar, estuvieron as de Puentareas, de que me llevaron todo. Y yo, no me digas que vinieron hasta tu casa los de Puentareas. Que no te yo nada, que me llevaron todo. Dije, ay, la madre, yo, los de Puentareas. No hablaban de vosotras, pero los de Puentareas, en Gondomar, no solíais visitar. Éramos las más conocidas, Aquí en Redondela. Éramos las más conocidas y teníamos que llevar la culpa. Sí, Ahora, ¿quién fue? Porque a mí como Josefa, que é daqui de Redondela. Sí, es verdad. E creo que das cousas máis divertidas que vades escoitar no podcast son un montón de anécdotas de roubar a flor. E aquí Maruja ten unha moi chula. Solita. Contanos, Maruja. Sí. Creo que nada debe de... Creo que a conoceches, oye, Carmen Palacios. Sí, no. Era unha veciña dali da Rúa Nosa, porque nós en Pontareas facemos 22 alfombras grandes, despois hai unhas pequeniñas. Pero nos, na rúa que tú estuveste, vivía ali unha señora, tiña unha finca para atrás e tiña flores. Entón foron a pedir. No, porque las tengo para hacer bonito, porque si no, no sé qué. Bueno, 1000 disculpas. Pero claro, la noche de Corpus hacían falta flores. Y los chicos de la calle no se les ocurrió otra cosa que saltar el muro de la finca y quitarle las flores. Le quitaron todas, le dejaron quedar una. Y en esa una le pusieron un letrero. A las 12 de la noche me dejaron quedar solita. Pues ya está. Aquí. Esta no la sabías, ¿eh? Son anécdotas así que nos pasa que... Hai moitas escoitaredes. Hai moitas. Sí.
Temos aquí a Mari. Queres contar a das dalias, Mari? Conto ya eu, entón. Sí. Porque, claro, despois de ter tanta experiencia, verdad, en ir a pedir flor e que non xa den, bueno, pois chega un momento que unha tamén xa ten que elaborar as súas estrategias, non? Entón, a verdade é que por 5 dalias, caramba, a Mari facíanlle falta 5 dalias, máis ou menos 4, 5 por si acaso. E entón dixo ela, a cuadrilla dixo, bueno, vamos a pedilas, pero vamos a levar un nó como un mundo. Collei as 5 dalias e meteías no coche. E despois timbramos. E despois timbraron. A señora dixo, ai, non, que son para vender, non. Bueno, muller, pois nada, vémonos de arreglar. E as dalias xa estaban no coche. Que fina. Ou aquí Josefa, que non sei se sigue estando, non, xa non está Josefa, que quedou ela encargada, que Josefa creo que tamén a casa da sogra está por aquí fora de Redondela, quedou encargada porque iban viras de Redondela a roubar as flores por a noite. E a flora que roubaba era a propia Josefa, que é así, entón, en todas as vilas hai estas anécdotas. Hai anécdotas E estamos, por certo, aquí no Pazo de Regojo, que nunha dada altura, aquí Regojo deixaba tamén os camionetos, non? Ou as furgonetas para ir a buscar flor, non? E antigamente ainda era cos carros, despois xa apareceron os 600 ou os primeiros coches e xa empezaba a ser con coches. Bicicleta tamén, Maruja. Sí. Bicicleta ou con cestos na cabeza, a pé. Con 78 anos, o que non lembrará Maruja. 78 traballando, Traballando nas alfombras, claro. Bueno, e vamos falar agora dos deseños, porque aquí co tema dos deseños eu vin que había un cambio de paradigma. O dos deseños, tradicionalmente, unha responsabilidade que recae máis nos homes, pero xa hai aquí varias vilas nas que hai mulleres que xa están asumindo esta tarefa, que é unha tarefa fundamental, non? No caso de Maruja, por exemplo, é así. Na vosa alfombra? No noso caso, sí. Na nosa alfombra, que nos fai o deseño é unha señora mexicana casada con un puenteareano e todos os años nos manda... Bueno, porque ella vino un año, el marido quiso venir al Corpus y hacía mucho tiempo que no venía y la trajo. Vino él con la familia toda. Y ella quedó impresionada. Y estuvo allí en nuestra calle y tal, porque ella vivía allí al lado. Y nos dijo, para el año, si me dejáis, vos hago el diseño. Y nosotros dijimos, hombre, pues encantada. No nos mandó el diseño, nos manda la plantilla. Hace el diseño, nos lo enseña, si nos gusta, nos manda la plantilla, todos los años, todos. Y ya llevamos, pues, como a lo mejor 20 años aproximadamente, o más, que la señora nos manda. En México, onde tamén fan alfombras e que, de feito, forman parte desa candidatura conxunta para a UNESCO. Tiveste sorte, que fichaxe, non? Sí, moi bo. E no vosso caso, Susana, quen fai os deseños? En noso caso, en Isidoro e Camaliños, que son 3, Isidoro e Camaliños, a subida da iglesia e a do atrio diante da iglesia, pois antiguamente facía os irmános Fosca. Non levaron moitos anos, pero despois xa deixaron e empezaron outros que non coñezco daqui da vila tamén eran homes, pero cando empecé eu non había ninguén, entón empecé eu a deseñar con as miñas compañeiras, as tres nos teñen como as xefas. Aí veñen as jefas, aí ven as jefas, non sei que. Non queríamos ese nombre, pero nos puseron. E entonces llevamos 20 años diseñando, pintando y pintando en el suelo las alfombras. Nosotras mismas, las 3, sin ayuda de hombres. Ahora incorporamos a uno que se llama Rubén, pero bueno, pero nos ayuda, es un ayudante. Son ayudantes. Pero queremos mucho. Hay que gañar. Trabaja mucho. Talóns. Sí. E as cesantinas? No grupo de cesantinas facemos 3 alfombras. Unha é diante do Concello, outra diante do albergue e
e outra é onde pasa a procesión. Entonces cada unha ten un tema. Unha tema relixioso, o que facemos diante do Concello máis institucional, e a que facemos diante do albergue, pois sempre temas relacionados co Camiño de Santiago. Os primeiros anos, cando xa se fixo o grupo das cesantinas, pois levaba eu o meu peso, levaba todo o peso do diseño, coa axuda do meu home. Entonces, viña un grupo o meu home está noutro grupo, que é os da sal, na Casa da Torre, eles só fan a de sal. Entonces, eles viñan a axudarnos, eles dibuixaban o que nos tiñamos plasmado. Despois, decía eu a miñas compañeras, no, tedes que dar ideas, isto ten que ser algo compartido. A ver, entonces, a principios do ano, que facemos? Xa, veña, non queda nada, empeza a conta atrás. A ver, que ideas dades? E veña, entonces, entre todas, despois reunímonos, collemos unha idea de outra, entonces plasmamos un debuxo, e ora xa fai uns anos que xa facemos nos, xa dibuxamos, temos unha compañeira, Ángela, que tamén ela está en dibuxo e tal, e sabe, entonces agora xa facemos os nosos dibuxos, xa os plasmamos nós. E Loli, en Bueu, aí cada quen, hai moito arte, moita artista en Bueu. Si, é que eu creo que hai que diferenciar as alfombras que facemos para o Corpus, que cada un, ou polo menos no meu caso, eu son responsable do deseño da miña alfombra, do deseño e elección do debuxo, despois ten outro proceso que vou comentar, pero como nos facemos alfombras durante todo o ano, porque entendemos as alfombras non só como unha tradición ligada ao Corpus, que é fundamental e foi de onde emerxeu esta tradición, pero para nós é unha manifestación artística que trascende o tema relixioso e facemos alfombras para moitísimos eventos e moitísimas ocasións distintas. Nese caso, os deseños, que son moito máis ambiciosos, temos a dúas persoas responsables deses deseños. Por unha parte está Rafa Ito, que de formación arquitecto, entón é espectacular deseñando, penso eu. Temos outra persona, Ataulfo, que tamén levaba moito tempo deseñando unha alfombra ambiciosa que facía noutra zona da banda do río distinta da miña. El é quen deseña pois parte da alfombra para a Virxe do Carmen, algúns anos a alfombra de Nadal. Bueno, ás veces distribúen a responsabilidade do deseño, pero eu penso que o deseñador principal é Rafa Oliveira. Decía que unha vez que nos eleximos o debuxo, son poucas as alfombras que se debuxan a mano alzada na rúa, entón é o propio Rafa quen fai a adaptación do debuxo que eleximos para transformalo nunha plantilla de adaptación ás medidas, ás dimensións da alfombra para que non perda a perspectiva e este ben axustada. Entón, cun proxector, nos traballamos nunha parede onde temos un panel, aí suxetamos un papel de estraza, debuxamos esa proxección, adaptámola ben, eliminamos liñas, adaptase a un debuxo de alfombra, e despois, nalgúns casos, cando o debuxo se replica, o que se fai é pasar a plástico para poder marcar e replicando o debuxo para alfombras máis longas. E que, aparte, o plástico permite un posterior uso, se queremos, adaptando para outra alfombra. E tamén é Rafa quen participa e quen lidera, digamos, esa tarefa de o deseño das plantillas e a adaptación dos debuxos. Aquí en Redondela, estaba me lembrando agora, pois tamén temos a Marga encargándose dos deseños das súas, a de Vilabella, e era contame unha cousa que eu creo que, bueno, a min gustoume moito, que ela
emprega os motivos e os deseños que escolle para as alfombras como un elemento pedagóxico, non? Ela dicíame, bueno, nas vilas, ás veces, pois, bueno, pois, sobre todo antes, o acceso á cultura non é como agora, podía ser máis limitado, entón, di que ela sempre se preocupaba por escoller motivos, ás veces relacionados coas letras galegas, bueno, algo polo que a xente, cando o ve, teña que preguntar que é isto, non? E é, pois, unha maneira de dar pé a introducir certos temas de cultura na vila, que me parece tamén unha función chula que poden ter as alfombras. E en Gondomar? En Gondomar nosotros nos diseña Antonio Chubias y lleva muchísimo trabajo porque para hacer la que va en los peldaños es una alfombra que la pintan en un plástico y después él tiene ayuda de varios hombres, eso sí, es un equipo de hombres, esa parte lo hacen los hombres, donde ellos pintan dónde va el pétalo blanco de color blanco, dónde va rosa, rosa, y después eso todo nos lo hace él. Como quien dice, ese día nos llega allí, solamente lo sabemos dos, yo y otra compañera, Merchi, sabemos el diseño de la alfombra para tener el material ya todo preparado. O sea, que no voso caso é segredo. Secreto total. Aquí en Pontareas Secreto. tamén é segredo. En Redondela tamén. No, no. O voso non. Como é consensuado, pois xa, e aparte... secreto entre las tres. O sea, claro. No sé secreto... Secreto para xente de fora, pero para o grupo non. Sí, sí. No Solamente lo sabe o grupo. Claro, a Rúa sabe. no grupo. E en miña Bueu? rúa hasta final. Eu no meu caso, eu como fago a alfombra con máis xente, inda que eu coordine, hai máis xente que intervén e intento consensuar con eles os debuxos. E que cada ano, a poder ser, cada un faga unha proposta, polo menos unha proposta temática. A partir de aí eleximos os debuxos. Bueno, o sea que é comunitario e colectivo... Claro, eu intento facer partícipe a todo o mundo para que todo o mundo se sinta parte e que non sinta que son eu quen impón o debuxo. O que xa comentamos un pouquiño, pero non así en profundidade, é o tema precisamente da rapazada ou, bueno, de como vades implicando a novas xeracións, non? Pois desde pequeniños. Ti, por exemplo, Maruja, tes... Eu coñecín a Iria. A Iria, que é como se fora a miña neta, e as amigas dela, todos os veciños da calle que teñen nenos pequenos, é igual, están implicados. Desde 2, 3 aniños xa empezan por ir a axudar a facer o dibuixo na plantilla, ou sea, xa na rúa, despois xa empezan a perfilar, a poñer a flor, a unha persoa maior con eles, enséñalles a colocar a flor como teñen que poñela. Bueno, non aguantaron, que xa non vexo. Están atrás. Bueno, pois nada, aproveito para darles as grazas outra vez a esta cuadrilla de hoxe que estiveron aquí. É a maneira que... É a maneira que temos de que isto continúe. Se non lle faz así, se non nos levas de pequeniños, despois non nos coñes. Pois o mellor hai unha edad aí de 15 anos, 16, 17, que están aí un pouco así no aire, escapan un pouco, despois volven. Queren sair, normal, pero volven outra vez. Claro. Sí. Bueno, Susana, nin pregunto casi, porque efectivamente Susana e aquí con Maica coordinaron, non, a estes peques que nos fixeron alfombra. Entón, no caso de Pontareas, a mí quédame moi claro que o relevo, a continuidade está garantida. E aquí en Redondela, polo que vivín eu, non sei como vedes vos, o que me tocou vivir a min, penso que tamén. Eu podo falar da miña rúa, por exemplo, a unha das nenas que estaba aquí, Iria, a pelirroxa, naceu na alfombra, era pequeniña, andaba a gatear, mentres que a avoa desfollaba. Empezou a andar ali na alfombra. E temos outros novos tamén, pequeniños que fillos e netos e tal, que veñen coas aboas, coas nais, e cos pais tamén,
O que dicía antes que o peso do diseño e tal, en este caso na miña é de mulleres, pero temos moitos homes que veñen e nos axudan a desfacer o material, temos un grupo non solamente de mulleres, sino de homes e tal. O que íbamos, os nenos están sempre. Igual que na túa, pois a esos 15, 16, 17 empezan a facer outras cousas. Volven. Pero despois volven. Esperemos que algún deles veñan a facer os dibuxos e tal. Este ano tuvemos o pregoeiro das festas, que debe ter que 20 anos, máis ou menos, non? E ele dixo mesmo ali, cando fixo o pregón, dice ele, eu son alfombrista desde que nacín. Claro. Porque ele naceu uns días antes de Corpus e a nai o día de Corpus, o día da alfombra, puxo abaixo mentres ela estaba traballando. Pois nós tamén temos un neniño pequeniño que estaba no Recién de Conchito. todo, xa tiña días. Varios deles. E agora xa andan por ali, e fan alfombra. Ahora xa, bueno, ele agora xa... Esperan ese día como se foran... sí, Eses días, sabes? Sí. Vente por a calle, calle, logo empezan, cando empezas? Exactamente, cando empezamos? Cando vamos a facer? Que vamos a facer? Tal. E xa sabes o dibuixo? Sí. E xa sabes o dibuixo. No caso de Maica xa nos contou que máis ou menos foron os seus fillos, A ver, non? nese día da alfombra da elaboración, ese día sí que veñen moitos nenos a poñer os coquitos, os bordes e tal. Pero bueno, nós temos un equipo que é os netos de Ángela, que Pedro, Ángela, Claudia e Lucía, que son aí uns artistas que desde o primeiro día se están preguntando a ver cando se empeza a picar o verde, e temos unhas adolescentes, as dúas Sofías, a Alba, que a pesar de ser adolescentes, que xa empezan nunha edad que xa empezan a querer salir, pero bueno, aí están. Hai que empezar a axudarlle e a traer tamén a xuventude. Pero os máis pequenos aí sempre ao pé do cañón. No caso de Bueu, eu vin a Loli rodeada dos seus 5 fillos. 4. Os seus 4 fillos... 5. Bueno, pero bueno, como comentábamos outro día, podemos decir Bueu resiste. Logo falaba con Mari que se me queixaba e que me dicía, tú te crees, están todos na playa e teño tanta alfombra por facer. Entón, bueno, seguimos, logo Loli de la Torre tamén me decía, bueno, todos os anos parece que isto vai terminar, pero aquí estamos, e aquí seguimos, non? Entón, un pouco importante iso, resistir e ver si lle metedes o gusanillo. Eu estou intentando manter, porque os catro están na adolescencia, sempre se resisten e sempre din, a mí isto non me gusta, Loli. Por que me obligas? Pero despois veñen encantados, participan e pasan a noite, porque o que queren estar traballando de noite, ensinar e presumir do que fixeron. Eu o que intento é que eles traian os seus amigos, os seus compañeiros de equipo, porque creo que a maneira de arrastrar aos rapaces que non son parte desa tradición é por achegalos un pouco. Porque, bueno, eu creo que, como todas, que o fundamental é o tema do relevo. Porque, bueno, é certo que, como di Mario, ou decía Rafa, o noso é resistir, porque hai a xente maior que fixo a alfombra de sempre xa non pode, non ten capacidade ou inda que hai outras cousas que se pode facer, non só está agacharse, porque hai un traballo previo que pode facer calqueira, sentado ou estar pasando material ou estar dando agua. Todo traballo é útil. Pero, bueno, hai xente que foi desistindo, porque aparte no noso caso en Bueu cambiamos o recorrido tradicional, que era moi longo, eran casi 4 kilómetros, entón acortouse de xeito sustancial, e iso provocou
un certo cisma, por decilo dun xeito sutil. Entón, bueno, aí temos que seguir intentando manter a tradición. Hai un grupo de xente que durante todo o ano traballa no local, hai tanto homes como mulleres, porque hai homes tamén que se van a traballar con nós, pero, bueno, a Mari gustaríalle que viñera moita máis xente ao local, da que ven. Todas as mans son benvidas. Home. E en Gondomar, como anda o relevo? Yo este año quedé súper contenta. Aquellas niñas que venían a deshojar con nosotras, hoy son mamás y vinieron, ahora que tienen entre 40 y 45 años, vinieron, trajeron a sus niños. Quedé súper satisfecha, yo le decía, gracias por venir, tenéis que volver, tenéis que ser el relevo nuestro, porque nosotros tenemos las abuelitas nuestras allí deshojando todas las tardes, después estamos nosotros, pero nosotros ya necesitamos otra siguiente generación que ya empieza a coger, que os tengo que enseñar, mira que yo escribo todo lo que necesitáis, si a mí me pasa algo, en mi casa están las agendas del corpus para que sepáis por dónde tenéis que empezar y quedé súper contenta. Y ellas dijeron que sí, que para el año que volvían, los niños súper contentos. Todas las tardes le hacemos una merendola. Bueno, una merendola. Hoy, una dice, hoy llevo yo un bizcocho, mañana la otra traigo una empanada. Y entonces, sí, unas rosquillitas o Entonces los niños van contentos y al día siguiente quieren volver. Que me decían ellas, es que mi hijo ya dijo, mamá, vamos a deshojar hoy, ¿no? ¿Sabes? E que é sacrificado, pero tamén se pasa moi ben. E non é todo traballar, porque aquí en Pontareas, cando eu estaba ali con Maruja, pasou unha charanga. Bueno. E Maruja contoume que o Concello manda animación todos os días. Todos os días. E alas salen todas, botan un baile, pasan un reto, despois volta para dentro. A primeira saltarse fun eu. A primeira, é verdade. Sí. Sí, sí, esto... Sí, a ver, anímanos nos primeiros días, non? Pero despois xa nas semanas, si les mandan todos os días pois un grupo folclórico regional, nos encantadas de poder salir un pouco ali a bailar e movernos un pouco. A charanca tamén sale no podcast. Bueno, claro. Que os saibas. Sí. E, bueno, e aquí en Redondela e en Bueu, pues, bueno, en Bueu eu viví moito tamén ese compañeirismo e ese ambiente, e en Redondela pues entendo que tamén o montades así, non? Hai que Son momentos de unión. Hai moitas que están desexando que se chegue ese día para a ver cando empezamos a picar, porque claro, son deas que están unidas, tal, depois a merenda, hai unha que canta, outra que conta un chisme, entonces Salen os menús todos a relucir, as recetas de cociña. Eso vos iba a dicir, porque, por un lado, sí que é verdade que hai, polo que vin, compañeirismo, non? E se che sobra flor, se che fai falta flor. Sí, sí. Pero, por outro lado, algún pique tamén hai. Home, sempre che gusta que a túa sea máis bonita que a outra. Claro. A ver, todas as rúas son bonitas. Pero só polo traballo que leva, son preciosas. Pero tamén che gusta que a túa quede máis bonita que a outra, que ao final son todas bonitas. Non hai problema. Trabajamos todo para lo mismo. Traballamos todo para lo mismo. Mientras sala a procesión, aí estaremos, a poñer a florciña. Piques sanos. Non, unha competitividade sana. Bueno, eso nada, eso. Ademais, se lle fai falta material e nos temos, pois, darse material dunha rúa para outra. Ahora temos por WhatsApp, comunicámonos, o grupo de WhatsApp da Asociación Xeneral, a Asociación de Corpos de Pontareas, e por ali contar, faltache algo e cualquier rúa se che dicen teño eu ou ten a rúa do lado, os que... E cando terminades a alfombra? O chocolate. O chocolate. Este ano era na miña casa, éramos 40 personas. Para o chocolate? Solo na miña casa. Pero todas traballarían todas, non? Sí, os que non traballaron a desfollar, traballaron na rúa. O sea, na miña 40, tú suponte era a rúa toda, pois que éramos. Nosotros tamén, na casa Nor sempre hace chocolate. Pois na parte de arriba serían outras 40, despois había a parte do centro, con mellor... E despois vades a ver como lle está quedando a alfombra
No, en cuanto Os terminamos demais? co chocolate e todo, e deixamos as cousas arrombadas, as flores preparadas para o día siguiente, para fazer a chuvia, vamos a mirar as outras rúas. Sí. A ver como Nós están, tamén. se están moi atrasadas, se necesitan Ao final. algunha cousa, sí. Una vez que acabes Ao a tuya. terminar. Así que acaba Ao cambio. nosotros Ao cuando terminar, acabamos, que facer a que ronda, acabamos, as compañeras, vamos a dar a sí, volta. Sí, nós tamén, sí, Sí. facer a ronda, a visita. Estamos cansadiños, pero bueno. E que é un kilómetro e algo, non? Nada, sí. Kilómetro e medio. Bueno, pois chegamos ao día da celebración. Bueno, en xeral poucas horas de sono, pode ser incluso sen dormir, non? Normal. Non pasa nada. Bueno, iso é algo común en todos os lugares, pero despois cada vila ten as súas particularidades. Entón, empezamos por Pontareas, non? Máis de 200 anos, que se di pronto, é a celebración máis antiga da Península Ibérica, foi declarada xa festa de interese turístico no 68, despois o título ampliouse no 2009 á festa de interese turístico internacional e no 2024 a festa foi recoñecida como ben de interese cultural. Na categoría, de patrimonio inmaterial, esta foi declaración da Xunta de Galicia. Como dicíades, máis dun kilómetro alfombrado con, non sei, millóns A de señora alcaldesa dice que pétalos. son kilómetro e medio. Temos Vale, que pois facerlle kilómetro caso. e medio alfombrado con seguramente millóns de pétalos de Moito, flores que, moito. coidado, quixeron contemplar cos seus propios ollos dous papas, non? E foi Juan Pablo II no 83 e Benedito XVI no Xacobeo 2010, non? Sí. Maruja, contanos, por que é tan especial o Corpus de Pontareas e como vives ti ese día? A mí é moi especial. Si che dice miña filla que termino chorando. Cando pasa a procesión, non aguanto. É moi emocionante. O sea, falo con un sentimiento, con unha cosa, o sea, estás naquela alegría de que estás facendo unha cousa que che gusta, que che transmitiron xa de pequeniña, e tú estás transmitindo tamén aos outros, e gozas mirando como se fa, e como todo o pueblo se une para que no momento da procesión do Santísimo estean as rúas todas adornadas, porque inda que chova agua, porque chove flores ese día, pero non, cando que chova agua, a procesión sale igual. Ole. Normalmente, cando sale a procesión para a chuvia, Iso é fe. a última vez que choveu, que debe ser o 22, pode ser, choveunos e parounos na mitad da procesión de chover, e viu sol. E eu despois dixiño cura, usted saliu coa procesión antes de tempo. E dice, por qué? E dixiño, sí, porque a hora de salir a procesión, xa a procesión estaba na rúa tal, e foi cando parou de chover. E dice, ai, calculado. levas todo aquí tan calculado, e dixo, sí. A horas son as horas. Aquí é así. O sea, que, nada, emocionanos moito e gustanos moito, e facémolo con moita alegría e con moito placer de que podamos presumir. Eso, iba a dicir con orgullo, porque Con orgullo hai moita presumimos xente de que poder vai a velas. ter de que Pontareas sea, eu creo que o pobo máis antigo que fai as alfombras. Porque 200 anos creo que ningún que eu sepa por aquí tamén non. Pero que faga o propio Día do Corpus Redondela. Que? Que o faga o propio Día do Corpus Redondela. Sí, no día de Redondela. Corpus En toda Redondela. España é Redondela. Sí, é Redondela. Que manteñan. Eles están o propio día, nos facémolo no domingo. Celebralo manteñen tamén o domingo, non? Eles manteñen o... Pero nos facemos o día de... Pero Entón, pasamos agora a Redondela, Susana e Maica. Aquí o voso corpus está declarado de interese turístico de Galicia e, ademais das alfombras florais e da procesión da Virxe da Gabacha, tedes, bueno, unha tradición que é única no mundo, hai algo parecido en Portugal, porque, lóxicamente, temos lazos comuns, pero faltan as penlas, vos
nenas do pobo. Entón, hubo unha pelea cos danzantes, que son os mariñeiros. Os mariñeiros defendieron as mujeres e mataron el dragón. Entonces, esa fiesta, esa leyenda de matar el dragón y tener la fiesta, de ahí ven a coca. De ahí viene la coca, que se celebra en el Corpus. O sea, el Corpus aquí en Redondela es tanto pagano como religioso. Pagano por la coca y religioso por el Corpus. Y en esa fiesta pues se celebró la celebración de la muerte de ese dragón, pues empezaron con la danza y con las niñas que cogieron encima de las mujeres a bailar y a festejar, de que todo estaba ya... Que son as que chamades as penlas, que son as penlas. E esas burras que van vestidas de branco e que, bueno, pues es unha das cousas bonitas desta investigación de Ana Filgueiras, ¿no?, que se presentou para esa candidatura e que, bueno, que eu aproveito para agradecer a todo o que se organiza en Pontareas, porque eu accedín a todo ese coñecemento de Ana Filgueiras este ano grazas á conferencia que organizaron xusto no inicio, non? Porque todo o que son festexos de alfombras e de Corpus en Pontareas empeza con moitísimo tempo, e ela contaba que antigamente isto era organizado polos gremios, neste caso aquí, gremio de mariñeiros, gremio de panadeiras, e por iso esas mulleres van vestidas de branco, non? E incluso que as neniñas, bueno, as penlas, que son tipo anxos, non? Anxiños, derivan do que antes eran, nesa tradición floral milenaria, as mallas, non? Nenas que iban vestidas e adornadas con flores, e que agora bueno, despois do Concilio de Trento, e aproveito porque creo que isto é importante, tamén o comentei con Loli, eu creo, cando estiven ali en Bueu, o Concilio de Trento no século XVI, digamos que oficializou a festa do Corpus, pero eliminou todo o que eran ritos pagáns, non? Todo o que eran, bueno, pues manifestacións así que consideraban teatralizacións, e bueno, e ordenaron pois que os ritos tiñan que ser que se celebrasen, teño aquí, piadosa e religiosamente, non? E porque consideraban pois que eses ritos, digamos que desvirtuaban a celebración religiosa. Pero, afortunadamente, pois aquí en Galicia, como demostra Redondela, mantiveronse moitísimos deses ritos, que é o que agora nos posiciona para esa candidatura realmente, e o que nos fai diferentes, o que nos fai singulares, e o que nos fai ser tamén un faro para outros territorios onde si a tradición se perdeu e que se poden mirar no noso espello. No caso de Bueu, pois ese día vívese máis relixioso que en outros momentos no que se fan alfombras, pero hai tamén outro tipo de alfombras, non? Sí, bueno, como eu creo que mencionar que como aspecto diferencial en Bueu a procesión sae de tarde, o sea, podedes ir a ver primeiro as de Redondela, os xoves, despois as de Pontareas de mañá, a chegarvos a Bueu e culminar ali. Ese é un aspecto diferencial noso, a procesión de tarde. Como falabas, sí, nos como dicía, é unha tradición facer unha alfombra como a alfombra vermella que teñen outros festivais. Nos en Bueu temos unha alfombra para o festival inspirada no cartel que cada ano deseñan para o evento, pero facemos tamén alfombra para a celebración do Carmen, que é a nosa patrona,
e faise unha alfombra espectacular ao redor no entorno da lonxa, que é onde se fai a misa de campaña. Facemos alfombra no Nadal, que está exposta dende o 20 e pico de decembro ata o día seguinte de Reis. Facemos alfombras para eventos e para exposicións, como a que se fixo no Museo Masó para o faladoiro de Maruja Mallo, aquí faltan páxinas, ou no aniversario dun centro de formación de Bueu. Facemos por distintos motivos, alfombras que nos piden ou que nos encargan, que nos chamamos alfombras de exhibición. Son alfombras que xa se fan basicamente con materiais dos que traballamos nós, con cunchas, porque é un material que non é efémero e pode estar en exposición durante un período longo sen que se deteriore ou perda calidade a alfombra. Aí é onde o noso diseñador se esmera especialmente nos deseños, que eu creo que son espectaculares. Os deseños estes para as alfombras de exhibición. E Tere, faltanos saber como vive Gondomar ese día. Ese día es para la procesión del Santísimo, van los niños haciendo la comunión, para los niños es una ilusión grandísima pasar por la procesión que tengan alfombras, y todos lo vivimos con ese sentimiento, ofreciéndose al Santísimo. Bueno, pois eu creo que solamente nos queda agardar por esa decisión da UNESCO, celebrala. Quero dar as grazas a todas as persoas que nos facilitaron a grabación do podcast, de forma moi especial, bueno, pois as que vades escoitar, as que vades escoitar no podcast son Loli e Maruja, son tamén Loli de la Torre, marido comediante, temos a Marga, sae tamén Patricia, esa profe noviña de aquí. E hoxe, pois, moitísimas grazas a todas vos por compartir aquí con nos a vosa experiencia, Maruja, Susana, Maica, Lola, Loli e Maistere. Gracias de novo á Deputación por este proxecto, por arroupalo, por apoialo e por facelo medrar, porque nesta terceira colección notase ben, eu creo, o que conseguimos medrar. Tedes, como vos contaba, o podcast xa disponible en Spotify e en iVoox, tamén accedendo a través da web da Deputación, onde tamén quedará colgado na canle de YouTube este faladoiro para quen queira consultalo no futuro. Grazas a Ana Filgueiras, de novo, non me quero esquecer, porque foi unha guía importante na elaboración do podcast e a súa investigación creo que é fundamental. Creo que ela abre un camiño que debemos continuar con esa investigación e, sobre todo, asumindo esa gran responsabilidade que temos en conservar e en seguir transmitindo a tradición de algo tan especial que temos conservado aquí. E, sobre todo, grazas ao noso público, que creo que agora xa nos estamos empezando a conxelar un pouquiño por acompañarnos hoxe e resistir aquí comigo. Seguiremos presentando capítulos tan chulos como este, así que convídovos a seguir as redes sociais da Deputación e tamén a newsletter, se non a recibides aínda, ou se non seguides as redes, pois non sei a que estades esperando. Moitísimas grazas, pola miña parte foi todo, pero teño que cederlle a palabra ao presidente da Deputación que me ha pedido. Entón, bueno, pois vámonos xa retirarnos. Grazas. E algo nos quere dicir, eu non sei o que, non teño nada no guión, pero vamos a deixarlle o espazo.
Bueno, querida amiga deputada de Igualdade, entre outras áreas, Sandra, deputada e alcaldesa de Ponteareas, Nava, alfombreiras da provincia, tamén representadas hoxe aquí, e tamén as alfombreiras xuvenís ou infantís que fixeron esta maravillosa alfombra, que non sei onde están, pero sí me confesaron cando cheguei que tedes moitas ganas de que comence o cole o luns, non sei se mantedes ese desexo, por suposto, a moderadora, traballadores da casa, en especial do Servicio de Igualdade. Seguides mantendo de que empece o cole xa, non? Non, bueno. Traballadores da casa da Diputación de Pontevedra, membros da corporación aquí que hai de Redondela, en especial a unha persoa que tamén, traballadora da Diputación, que traballa cóbado comigo, no servicio en presidencia, a Javier Vaz. En definitiva, moi boa tarde, case noite a todos, e moitísimas grazas por acudir a este acto, a este inicio, que non é máis que unha xornada na que iniciamos a terceira tempada do Aquí Faltan Páxinas, un formato actual, un podcast para coñecer a historia desas mulleres pioneiras, referentes, extraordinarias que non saen nos libros de historia. Damos un novo paso adiante no camiño cara a esa meta conxunta, que é a igualdade, e salentamos a trascendental labor que levan feito durante décadas mulleres anónimas da nosa provincia para construir obras de arte que hoxe son patrimonio, tradición e marcas Rías Baixas. Falo, como non, pois das protagonistas de hoxe, que son as alfombreiras da provincia. Pero antes, se me permitides, quero recoñecer o traballo dunha firme defensora da igualdade, unha feminista vocacional, unha muller de primeira. Falo dunha redondelana orgullosa, falo dunha compañeira excelente, e falo dunha deputada de igualdade cunha sensibilidade, dedicación e profesionalidade de primeirísimo nivel, á altura do cargo. Falo da deputada provincial, concelleira e grandísima compañeira Sandra Bastos. Unha muller que entende a igualdade como un espazo aberto, cómplice, amplo, no que non hai cabida para divisións nin negacionismos. Falo dunha muller que traballa na igualdade tendendo pontes, non ampliando fendas, e falo dunha muller que entende que a igualdade é un momento transversal que abarca a todos os eitos da sociedade, que non reside en ningún despacho. Por cuestións que moitos xa sabedes, pode que sexa o último acto dela como deputada provincial, como responsable de igualdade, polo menos neste mandato. E eu a min me gustaría darlle os parabéns por estes 2 anos tendendo pontes, darche as grazas pola túa dedicación, a túa profesionalidade, a túa disposición, a túa entrega, deches o mellor de sí, e recoñecerche que durante estes 2 anos, grazas a ti, fixeches que a provincia fose un pouco máis igualitaria, aberta e xusta. Grazas, Sandra. E ao longo destes 2 anos, con Sandra Bastos ao fronte do Servicio da Igualdade, desde a Diputación, puxemos en marcha numerosas iniciativas co obxectivo de avanzar cara á igualdade real entre homes e mulleres. Demos un novo impulso a programas consolidados e que siguen a colleitar recoñecementos como Aquí Faltan Páxinas ou Mulleres que Opinan. Incrementamos os recursos para que entidades sociais, institucións e concellos poidan levar a cabo e poñer en marcha iniciativas en materia de igualdade. Programamos premios e certames para recoñecer o traballo de persoas e colectivos neste eido, como poden ser os premios Boas Prácticas en Igualdade ou E ti que pensas
da igualdade, Mulleres nos focos ou premios literarios. Creamos o Ateneo Provincial pola Igualdade, así como tamén campañas de prevención de violencia machistas, e aprobamos un programa, como as xuntas, con case 1 millón de orzamento para mellorar a empregabilidade das mulleres. Unha longa lista de proxectos, accións, iniciativas ca que conseguimos mobilizar máis de 4 millóns de euros e co obxectivo final de construir unha sociedade xusta e igualitaria que saiba recoñecer a labor de mulleres extraordinarias como as que hoxe están aquí, as alfombreiras, e que protagonizan este inicio da terceira colección do Aquí falta páxinas. Artífices dunha tradición ancestral que transmiten elas, as mulleres, promotoras dunha actividade que dinamiza a vida social das nosas vilas e creadoras dunhas obras de arte, porque sí, son obras de arte que trascenden as nosas fronteiras. A vosa arte é efémera e a vosa pegada é imborrable. E queridas amigos, amigas, remato xa. Non sen antes dar as grazas infinitas ás alfombreiras que estades aquí, pero tamén as que engalanan as nosas rúas das nosas vilas por toda a provincia. Quero tamén poñer en valor o vosso traballo, que en algún caso recente pois ven de ser recoñecido, por fin ven de interés cultural. Falo de Pontearías, un traballo que fortalece os lazos coa terra, que dinamiza a vida social e que fai que sexa moito máis atractiva esta fermosa provincia. E convido a todo o mundo que escoite este podcast, este primeiro protagonizado polas alfombreiras, e os 11 que todavía virán, porque van a descubrir que vivimos nunha provincia extraordinaria chea de mulleres extraordinarias. Máis nada, moitas grazas, boa tarde. La misa está al lado del mercado.